Bos días. Temos hoxe sorte e a honra de contar, por segundo ano consecutivo, coa presenza do presidente da Real Academia Galega, Víctor Freixanes. Profesor da Facultade de Ciencias da Comunicación, entre os seus moitos oficios, sempre se reivindicou como xornalista ou como comunicador. Traballou na radio, na televisión e realizou múltiples entrevistas e reportaxes que ás veces se converteron en libros. E deles podemos salientar dous. Por unha banda, Memorias dun fuxido sobre a vida e morte do guerrilleiro antifranquista Manuel González Fresco, que foi finalista do Premio Internacional da Prensa, e por outra banda, Unha dúcia de galegos, unha obra que lemos os alumnos de bacharelato durante o curso pasado e que supuso para nós o reto de poder coñecer directamente e sin intermediarios as opinións sobre múltiples temas de algunhas das figuras claves da literatura e cultura galega. O ano pasado veu o noso instituto a falarnos deste libro fascinante e deixou unha forte impresión no noso estudantado, tanto que dous deses alumnos decidiron realizarlle unha entrevista en profundidade, que se publicou no último número da nosa revista Órbita e que vos recomendamos vivamente. Pois ben, este ano, abusando da súa generosidade, pedimos que nos falase de lingua galega e economía e da importancia das industrias creativas no noso país. Benvido de novo, Víctor Oi Ribeira do Louro, e desexamoste moitos éxitos na presidencia da Real Academia Galega. Moitas grazas. Dar as grazas aos amigos que me convidan, porque é certo que o ano pasado estiven aquí, que falamos dunha dúcia de galegos, efectivamente, que foi un encontro moi bonito, moi estimulante, porque os escritores necesitamos tamén verlle a cara aos lectores e as lectoras, non? Se non lle vemos a cara, pois parece que non existe. Hai ese especie de misterio, quen estará ao outro lado da páxina, non? Ou quen estará ao outro lado da cámara, ou quen estará ao outro lado do micrófono, cando facemos un programa de radio. Bueno, pois a oportunidade de vervos a cara e de poder falar con vosco, ou polo menos ter un intercambio, aínda que sexa moi efímero, porque tedes que ir á seguinte clase, pois eu agradezo, non? E comprometenme a vir, efectivamente, para falar dunha cuestión que quedou pendente aquel día, que era a relación entre a lingua e a realidade e a economía, moi concretamente. Por que? Isto é algo no que eu, xa non como presidente da Real Academia Galega, que isto é unha cousa circunstancial, non? Sino na miña condición de estudoso da lingua, de persoa comprometida co galego, co uso do galego falante, e que entendo que o galego está aí, que non é un adorno para sacar nas profesións, sino que é unha ferramenta de comunicación e de relación entre nós, pois entendo que abordar a lingua galega temos que abordarla dentro das perspectivas de modernidade, porque hai unha visión da lingua galega en concreto, que é seguro que vos, no vosso entorno familiar, seguro que escoitaxedes algunha vez isto de, pero iso para que sirve? Eu tamén o escoitei, non pensedes que, creo que xa vos contei a anécdota da miña avoa, que crioume, porque miña nai morreu cando eu tiña 5 anos, e ela crioume toda a vida na casa, e logo, pois, cando era velliña, pois, veuse vivir comigo, e co meu irmán, o pintor, e entón ela escoitaba que aqueles dous netos, que xa tiñamos 30 ou 40 anos, falábamos galego non só entre nós, senón cos nosos fillos. Cando ela, connosco, nunca falou galego. Porque era de Pontevedra, claro, e entón, Pontevedra. Pero non saímos de raros. E entón ela decíame, filliño, neto, por que lle falas galego aos fillos? Eu, aboa, porque na casa falamos galego, que a miña muller falo galego, a miña sogra falo galego, vivo en galego, escribo en galego, son xornalista e teño a fortuna de que tanto na radio como na televisión, etc., desenvolvo a miña actividade en galego, e entón vai e dime, mira, filliño, as cousas malas apréndense soias. Fixadevos que significa, que traxedia que un pobo como o noso, durante séculos, porque eso vai no ADN da xeración dos nosos avós e dos nosos bisavós. Vos sodes unha xeración onde por primeira vez casi na historia, non só vos, sino tamén hai un par de xeracións xa, por primeira vez na historia a lingua galega ten un recoñecemento oficial, ten un recoñecemento de ensino, ten unha consideración social que está aí. Cando eu era neno, teño 68 anos, o galego andaba nas silveiras.
Home, sí, existía unha cousa que se chamaba Manuel Curros Enríquez, que se chamaba Rosalía de Castro, que se chamaba Eduardo Pondal, Otero Pedrallo. Bueno, eran unhas cousas etéreas, non? Pero esas cousas non se falaban na escola, nin se falaba, bueno, falábase, Rosalía de Castro quizá sí, era a máis popular de todos, pero o resto era algo absolutamente... A lingua galega era a lingua de cantar despois de comer os días de festa, porque non había televisión daquela. Era a lingua das tabernas, onde a xente tamén cantaba, aínda non aparecera o letreiro que logo apareceu nas tabernas de prohibido cantar. Eso foi un paso atrás histórico. Outro día preguntábame que opina vostede de don Antonio Fraguas, a que en este ano dedicamos o Día das Letras Galegas, e eu decía, don Antonio Fraguas viviu no mundo onde a xente cantaba traballando, cantaba falando, cantaba cando ia despois á taberna a beber unha fecha de viño, e antes de ir para casa, e cantaban cando ian e viñan das romerías e das verbenas. A xente cantaba e sabía cancións. Hoxe a xente non canta. Fixemos, escoitades e escoitamos moitísima música, consumimos moitísima música a través da televisión, a través das redes sociais, a través do Facebook, a través de YouTube, moitísima música, pero non cantamos. E iso é unha diferencia entre a vosa xeración e a miña. Nos cantamos. E os que cantan despois de comer son persoas de fiar. Os que non cantan despois de comer non vos fiedes deles. Están aforrando a enerxía e aforrando as proteínas porque non as queren gastar, non? Nos cantamos despois de comer como toda a boa xente das Rías Baixas e da Beira Mar. Bueno, pois ben, fora chistes. A lingua galega era a lingua do folclore e no mellor dos casos algunha xente consideraba como algo, sí, histórico, que está aí, que está na tradición, e un pouco falaban os que máis sabían falaban da lírica galego-portuguesa e dos poetas galegos medievais, e falaban. Entonces, a lingua galega para moita xente estivo, e ás veces aínda está, como algo que forma parte, a ver se digo ben, do museo da memoria, e do corazón. Eso non quer decir que non queran a lingua e que non a falen, pero sí, eso do galego está moi ben, pero é unha lingua un pouco para nós, para os sentimentos, para arrolar os nenos, se acaso, cando nacen, para cantarlles os arrolos para que durman, para dar bicos, e está moi ben, e é moi importante que a lingua sexa para iso, porque a lingua ten que ser tamén o territorio dos afectos, dos cariños. Pero eu o que quería era falar de outra cousa. Quería falarvos do novo tempo, quería falarvos da modernidade. A lingua galega non só iso, ademais diso, a lingua galega é unha ferramenta útil e necesaria para o desenvolvemento dun país, dunha sociedade, neste caso a nosa sociedade galega. E iso é o que ás veces moita xente non entende, ou non entende ben. Primeiro porque cree que a lingua galega ten que ser defender o galego, usar o galego, manter o galego como marca de identidade dunha sociedade. Parece que estar en contra do castelán, ou estar en contra de outros idiomas, iso é unha parvada. Ti podes usar o galego, defender o galego, ter o galego como lingua propia, como a lingua que define unha sociedade e un país, e uns habitantes e uns cidadáns, e ao mesmo tempo falar outros idiomas, que é o que se leva no mundo desenvolvido. O monolingüismo, isto de que todo mundo fala unha lingua e nada máis que unha lingua, non pode falar ninguna outra, eso pasou a historia. Só se dá nas poboacións moi atrasadas ou en individuos que non teñen acceso a outro tipo de comunicación ou a outro tipo de relación. As sociedades modernas son sociedades plurilingües, onde a xente se move en varios idiomas e utiliza os idiomas segundo lle convén, segundo a circunstancia, segundo o momento e segundo os seus intereses. A lingua galega ten, pois, aproximadamente 2.700.000 falantes, non? Ou persoas que o saben falar, logo que o falen ou non o falen depende do momento, da circunstancia, do contexto e dos intereses de cada quen. Somos máis, por exemplo, falantes que moitos países da Unión Europea. Os eslovenos, que é unha república soberana na Unión Europea, son moitos menos que a nós. Os luxemburgueses, que teñen a lingua luxemburgués como lingua oficial,
son 200.000 habitantes. Os estonios, por exemplo, lituanos, por exemplo, os estonios un pouco máis, pero os lituanos son bastante menos que nós, e o lituano é a lingua oficial da República de Lituania, que forma parte da Unión Europea. Por poñervos exemplos, que esa idea de que a lingua ten que ser útil porque ten millóns de falantes non é certo. Linguas, por exemplo, africanas ou linguas na India, que, por exemplo, é onde hai máis variedade lingüística nun mesmo estado, hai miles e millóns de falantes de idiomas que non sirven máis que para comunicarse entre eles, e pouco máis, non teñen unha proxección internacional. Nós temos unha visión ás veces da lingua pensando que temos que ter unha lingua que nos comunique con millóns de persoas no mundo. Depende para qué, e depende en que momento e en que circunstancias. O latín, como decía eu antes, era ou foi unha lingua que foi unha lingua de uso, é unha lingua de cultura, unha lingua de ciencia e de socialización que primeiro uniu todo eso que se chamaba o Imperio Romano e logo uniu eso que se chamou a cristiandade, non? Que foi a continuidade do Imperio Romano a través da religión cristiana. Bueno, foi o latín. Ose, o latín do noso tempo probablemente é o inglés, que é unha lingua que eu chamo linguas autoestradas. Son linguas que te permiten comunicarte, sobre todo transmitir coñecementos e acceder a coñecementos e información no mundo, porque o imperio está en inglés e escribe en inglés, sobre todo, igual que ocurría no Imperio Romano, Roma escribía en latín, e o Imperio de Washington, os imperios das transnacionais norteamericanas, sobre todo, escriben en inglés, ainda que hai outras áreas como o chinés, por exemplo, o chinés mandarín, ou que vai ocupando cada vez máis espazos, ou incluso o árabe ten máis problemas nese aspecto, non? Pero que son linguas de moitos millóns de falantes detrás. Pero non por ter moitos millóns de falantes, as linguas teñen máis forza social, máis significación social. As linguas son fundamentalmente as marcas de identidade dos cidadáns que se recoñecen nelas e das sociedades que se recoñecen nelas. Neste caso, a lingua galega para nós é a lingua marca de identidade da sociedade galega, e en función da capacidade creativa, da capacidade de comunicación que teña esa sociedade, sen renunciar a sí mesma, así poderemos estar presentes no mundo. A globalización, que as novas tecnoloxías da comunicación están aí, todos sabedes de que estamos falando. Hoxe o mundo é unha aldea global, que decía McLuhan, o teórico canadiano, non? A aldea global quer decir que hoxe situámonos en nada, dun punto a outro do planeta, dándolle unha tecla ou dándolle un WhatsApp, é dicir, e comunicámonos cos amigos de Buenos Aires ou cos amigos do Brasil ou cos amigos de Australia, os compañeiros. E foi unha das experiencias que vivín máis intensas e que me fixo pensar moito nestas cousas, de saber, cando eu traballaba en Madrid e me dedicaba ao mundo da edición e dirixía empresas editoriais por Europa e en América, sobre todo en Latinoamérica, encontrábame con que pola mañá, ao chegar ao meu despacho na Alianza Editorial e no Grupo Anaya, abría a computadora e sempre dedicaba media hora, ás 8:30 da mañá, media hora a saber de nós polo mundo. Onde estamos os galegos? Estou falando do ano 96, 97, que empezaba internet a moverse con certa forza e que a web empezaba a funcionar. A web é un invento, todas e todos os que estades aquí, menos algúns profesores, sodes máis novos que internet, sodes máis novos que a web, sodes máis novos que Facebook e que moitas redes sociais, ou polo menos algunhas redes sociais. Bueno, que quero dicir iso? Que o mundo é radicalmente distinto. Aquel mundo da miña infancia, onde o galego era a lingua das tabernas ou a lingua da señora Filomena que baixaba cas calderetas de leite a vender pola porta das casas, eso desapareceu. E iso que quero dicir? Que a lingua galega desaparece que a señora Filomena? Non, simplemente se transforma, se modifica e abre novos espacios, porque a lingua é a nosa capacidade de comunicación, a nosa capacidade de representación e a nosa capacidade de identificación do mundo. Un idioma é a representación universal que un grupo de falantes fai para identificar o universo
e compartir o universo entre eles. Eso é, en definitiva, un idioma. E non é incompatible co uso e o coñecemento de outros idiomas e de outros intereses, como dixen antes. Puxen o exemplo do lituano, puxen o exemplo do esloveno, puxen o exemplo do luxemburgués a propósito, para que vexades como en espazos da Unión Europea e espazos desenvolvidos, linguas con moitos menos falantes que a nós teñen un estatus oficial que está aí sin complexo ningún. Que pasa cun danés que fala danés e que poucos máis son ca nós, que ademais fala alemán, que ademais fala inglés e que fala alemán e inglés segundo lle conveña, pero a súa lingua é o danés, e cando ten que diseñar o mobiliario ou cando ten que vender a alta tecnoloxía danesa ou finlandesa, por exemplo, que son especialistas en alta tecnoloxía e en diseño, por exemplo, somos uns dos grandes especialistas en diseño e na explotación da madeira, por exemplo, Finlandia e os países escandinavos, os suecos non falan, non falan o inglés polo mundo e tampouco son tantos, usan as linguas segundo lle convén. Entón vos o que tedes é que situarvos con esta mentalidade. Temos unha lingua de identidade que é a que nos vai dar un sitio no mundo. A globalización tende a ser unha especie de apisonadora que nos leva por diante e quere unificarnos a todos, para que todos pensemos igual, para que todos consumamos a mesma música, para que todos compremos as mesmas chaquetas, falemos de todas maneiras, aquilo que decía Castelao de a lingua universal, pois somente algúns animais falan a lingua universal, porque os seres humanos teñen a capacidade de crear universos e de transmitir universos e identidades, e a pluralidade é unha das grandes riquezas que non é incompatible, como dixen antes, co uso e o coñecemento de outras linguas. Entón, que é a lingua galega e para que nos sirve a lingua galega? Para ter a identidade de marca. Na globalización, na uniformización da globalización, ter personalidade de seu, ter personalidade de noso, neste caso, ter produtos axeitados, capaces de ser presentados con marca propia e identidade propia, é un valor económico de primeira significación. É un activo económico a lingua galega, non é só un adorno, non é só a memoria do carro do país e do fungueiro, non, a lingua galega é un activo económico na modernidade. Fixadevos, vos, poño sempre este exemplo para que vos situedes na riqueza que tedes ou que temos diante de nós. Vos, afortunadamente, xa non tedes os complexos, nin os medos, nin as inseguridades, nin os atrasos que tiñan os nosos avós, que tiña a miña avoa cando decía aquelo de que as cousas malas dependen si soias. O meu avó, que marchou sin saber ler nin escribir e o levantaron para a guerra de África, e alá marchou para Santa Isabel de Santiago e logo mandaron para a guerra de África e entrou na Guardia Civil e ali lle ensinaron a ler. Era a Galicia do atraso, da pobreza, e irremediablemente os homes e mulleres daquel tempo identificaban todo o que tiña que ver ca identidade de Galicia, non só a lingua, sino tamén outras moitas cousas, co atraso, ca pobreza, ca emigración. Para que sirve eso? Para emigrar. Un cidadán, un home ou unha muller do século XXI como vos, afortunadamente superou eses complexos. Podedes ter outros, podemos ter outros, a vida sempre ten problemas, non? Pero eses complexos superámolos. Por outra banda, tedes a oportunidade de ter un acceso á información e ao coñecemento impensable na época dos meus pais. Non só a través das novas tecnoloxías da comunicación, que vos sitúan no mundo nun tempo casi en tempo real, senón a través da vosa formación académica, da vosa formación universitaria futura. Moitos de vos seguramente podredes ter acceso aos estudos académicos e universitarios que vos van dar unha especialización que logo hai que traballar, que logo hai que mellorar, porque non nos dan nada gratis, pero tes unha ferramenta, unhas posibilidades de formación impensable hai na xeración, repito, dos nosos avós. Por lo tanto, estamos falando dunha sociedade do primeiro mundo,
Non estamos falando dunha sociedade africana, nin unhas tribus de Australia e de Nova Zelanda, nin estamos metidos sin ningún tipo de descripción pejorativa. Estou falando dunha realidade. Nin somos campesiños do Perú, do Alto Perú ou de Bolivia, enterrados na coca e na explotación dos narcotraficantes colombianos. Non estamos falando disso. Somos unha sociedade do primeiro mundo, que estamos na Unión Europea e que temos unha capacidade de desenvolvemento de información e de coñecementos semellante a calquera outra sociedade europea e, por lo tanto, do primeiro mundo. Outra cousa é que o aproveitemos. Eso é outra historia. Porque, claro, hai aquilo que Deus lle dá peña ao calvo, non? Bueno, outra cousa é que o aproveitemos, pero as ferramentas están aí. E agora imos ao idioma. Dentro dese contexto hai a posibilidade de ter algo diferente. Temos que facer bons viños, temos que traballar ben o medio ambiente, temos que facer unha boa industria turística. O Camiño de Santiago é un dos grandes activos históricos que ten este país e que mete cada vez máis diñeiro. Eso podemos explotalo, podemos organizalo, podemos cuidalo, podemos alimentalo para que se convirta nunha riqueza, non que se convirta nunha especie de lotería que nos tocou. As Rías Baixas son un dos grandes centros de produción de riqueza piscícola e marisqueira, sempre cando non as estraguemos e non as convirtamos en esterqueiras onde verquemos todo as cloacas das cidades. Pero eso hai que traballalo. Somos a primeira potencia en produción madeireira de España e a segunda de Europa. Atención a isto. Estamos en produción casi a altura dos países escandinavos, digo casi a altura dos países escandinavos, Galicia, pero a monte, a poulo, como as silveiras. Todo nace porque sí, aquí vai, tal, corta o pilleiro, mete aquí o eucalipto, mete la tal. Ti vas, por exemplo, a Finlandia ou vais a Suecia, e ves como teñen ordenado o monte, como cada especie ten o seu sitio para ordenala, para explotala, e aqueles cultivan o monte como se fose un xardín. E as especies arbóreas ali nacen tamén de outra maneira, porque ao estaren cultivadas así e estaren ordenadas así tamén producen mellor e de máis calidade de madeira, e nos encontramos con que temos moita cantidade pero pouca calidade, e esa é a reflexión. Acaba todo en pasta de papel para alimentar celulosas, cando os outros, por exemplo, están alimentando diseños de madeireiros, están alimentando mobles de alto standing, están utilizando a madeira para novas construcións na arquitectura moderna. Esas casas novas de madeira que nos veñen importadas dos países nórdicos prodúcense pola cultura da madeira que teñen eses países. Somos a segunda potencia no mundo en exportación de mexillón, despois de Corea, despois da China. A segunda no mundo. E o noso mexillón, que evidentemente compite co mexillón chileno, pero que é moito máis pequeniño o chileno, ou co mexillón do Báltico, que tamén se produce moito mexillón, pero que é un mexillón blancuchiño e paliducho, que parece que está enfermo do fígado, o pobrino mexillón de lá arriba, pero sin embargo eles non lles gusta moito o noso, porque é demasiado colorado. E dicen, este mexillón dos galegos é moi gordo, moi forte. Somos a gran produtora e consumidora, non produtora, somos as grandes consumidoras de pulpo. Pero eso sí, non o producimos nós, estamos importando de fora. Pero a cociña galega, por exemplo, é unha das marcas de identidade no mundo adiante nos restaurantes. Somos unha das primeiras potencias do mundo en produción de pedra ornamental. Ese granito de Porriño está, por exemplo, co que se construíron todos os grandes edificios das oficinas da Unión Europea en Bruselas. Ou, por exemplo, ides a embaixada, cando vayades a Nova York, veredes, preguntade pola aduana, a bella aduana de Nova York, un edificio inmenso ali no sur de Manhattan, e ali está un edificio de pedra de color rosa. E entonces, eso que é?
Esa pedra italiana, no, é pedra italiana. É italiana, sí, é italiana marca Porino. Isto é textual que vos estou contando. Os italianos mercan aquí a pedra, danlle o toque, introducen o valor engadido do diseño, o valor engadido das estrategias de comercialización e poñen en riba da mesa toda a tradición histórica de 2000 anos de arte. Cuidado, eso tamén é moi importante, por eso hai que cuidar o que temos, temos que cuidalo e alimentalo. E lanzan os mercados a marca propia sabendo que a pedra non é deles, pero cobran eles a plusvalía. É dicir, aquí esa plancha de Porino que aquí vale 100 euros, no mercado de Porriño, que aquí Illarei, que aquí vale 100 euros, no mercado vale no mercado que a marca italiana, xa comercializado polos italianos, vale 100.000. Esa é a diferencia. É dicir, o valor engadido da identidade, o valor engadido da marca propia. Vou vos contar unha anécdota que non sei se a contei o ano pasado, pero se a contei contei vos o ano pasado o vendedor de pedras de Manhattan. No. Sí. No, bueno. En Manhattan, no Soho, no Village, perdón, no barrio do Village de Manhattan, que é un dos barrios finos de Nova York, había aí 25 anos, que foi cando eu vin, depois volvín por ali, pero non algo se me perdeu que non a volvín a encontrar. Había unha enorme tenda, boutique, deseñada así, modelo Zara, con ese tipo de escaparates, que vendían pedras, pero cando digo pedras digo pelouros, cantullos, croios, así. Os crollos moi ben ordenadiños, moi limpiños, clasificados según a procedencia, de crollos color verde, crollos color marrón, crollos aspeados, crollos de puntiñas, crollos da pinta parecía a vaca pinta, que viñan de distintas procedencias do mundo, de distintas praias do mundo, e vendían crollos. Vendían tamén a cultura da pedra, vendían xardíns de pedra, que é unha tradición moi xaponesa, pero que ali se levaba moito, vendían mobles de pedra. E eu cheguei ali e encontreime, iba con meu irmán, e rapidamente empezamos a pensar no Camiño de Pedra, Santiago de Compostela, que decía Valle Inclán que era a Rosa de Pedra, chamaba ya Santiago de Pontevedra de Compostela a Rosa de Pedra, o románico, o Camiño de Santiago, os dolmes, pedrafitas, a cultura castrexa, de súpeto, os petroglifos, de súpeto empezas a construir casi todo un mercado simbólico para que esa pedra galega nosa se convirta nun símbolo da identidade do país e incluso dunha identidade europea, o granito viaxando por toda Europa cara a Compostela. E entonces o propietario da tenda, que era un escultor occitano, ben que entendía a xogada, porque xa creara unha franquicia en toda Europa para intentar construir ese discurso pensando tamén en Compostela e no románico, pero pretendía que as tendas o 83% dos beneficios fosen para él e tal. Mira, eso non te pases. Pero xa me imaginaba con unha carretilla collendo crollos na praia da Carnota. Agora xa non se pode, agora está prohibido, pero o negocio era o negocio naquel momento. Bueno, cando chego ali pregunto por unha plancha de pedra negra moi espectacular e digolle, mire, e iso era unha mesa de escritorio cortada, preciosa, un pouco así, casi ancha como esta, un pouco máis longa, bueno, era preciosa, negra, parecía unha madeira negra que o seu veteado. E entón dixenlle, e esa mesa tiña o pé o que menos me gustaba, ver un pé de granito así un pouco tal, pero a plancha encimera era espectacular. E dime, eso é do seu país, dime o propietario. Como do meu país? E eso ven de España, non falaba de Galicia. Entonces, mire, enséñame o albarán, barco de Valdeorras. Era a pizarra do barco de Valdeorras, que ali no barco de Valdeorras, esa plancha que ali costaba a mesa 700.000 pelas, ainda non había euro cando estou falando, 700.000 pesetas, ali esa plancha regalábancha na canteira, regalábancha, pero el
viña con eso. Bueno, cando eu vi, por exemplo, Mar Adentro, a película, diredes, eso non é cine galego. Ah, non? E por que non? É certo que os primeiros actores non son galegos e o director tampouco, pero a música sí, o capital sí, é galego todo, os produtores sí, a productora, entre outras cosas, foi a alumna miña, a de Vaca Films, os técnicos tamén eran galegos, é dicir, eso non é cine galego, e o cine de Elia Kazan e o cine de Charles Chaplin e o Hollywood que se desenvolve con todos os inmigrantes que chegan dos países europeos a alimentar aquela industria que está florecendo, non é cine norteamericano. E que é o cine? Sino unha industria que incorpora moitísimos técnicos e especialistas, e logo, de onde é o cine? Do director, dos actores, do guionista, do produtor, do financiero, de onde se fai a película, da historia que conta. Nós temos que perder complexos e empezar a vender o propio produto de calidade, de primeira calidade. O albariño, por exemplo, o viño albariño, que é un viño que se non está ben elaborado produce úlcera do ácido que é. O viño albariño está hoxe copando os mercados chic dos Estados Unidos a través de, sobre todo, de 3 marcas, unha delas Martín Codas e outra Terras Gaudas, onde exportan o 35% da súa produción só para Nova York. Por qué? Porque conseguiron colocar nesa serie Sexo en Nova York para ligar a chavala pide un albariño. E de repente eso convertese noutra cousa. É dicir, as estrategias de comunicación, as estrategias de marketing, as estrategias de publicidade necesitan identidade. Ollo, necesitan tamén un bo produto. Se a novela é mala, se a película é mala, se o albariño é ácido e produce úlcera, se a pedra non se resiste, se a madeira non está ben cultivada, se ese mesillón o que produce son enfermedades urticarias, bueno, pues eso é outra historia. Pero se o produto é bo, e aí onde temos que traballar na mentalidade que vos decía eu antes, da formación de futuros profesionais, de futuros universitarios, de futuros productores e creadores de riqueza e de produtos competitivos, nós temos, primeiro, unha identidade incuestionable. E iso herdámola dos devanceiros, herdámola do Camiño de Santiago, herdámola dos castros e das mámoas, herdámola das músicas dos nosos avós, que permiten que despois Cristina Pato, ou Milladoiro, ou Carlos Núñez anden tocando a gaita e tocando muiñeiras cos irlandeses polos grandes teatros dos Estados Unidos ou da China ou do Xapón. E non estou inventando nada, están aí, podedes consultalo no YouTube. É dicir, temos unha identidade histórica a que non podemos renunciar. Segundo, temos a capacidade de formación técnica de profesionais que poidan crear futuro. Temos unha lingua de marca de identidade. E temos unha lingua, ollo, que non é unha lingua local. E aí onde eu quería ir. O galego non é unha lingua só dos mariñeiros do Lérez e da señora Filomena que baixaba a vender o leite na miña casa cando eu era rapaz. Un galego, unha galega como a vos, tedes, por unha banda, esa lingua de identidade. Por outra banda, tedes o castelán. Non é unha lingua inimiga o castelán. Nós non estamos por desbotar o castelán como din algúns parvos por aí adiante que queremos facer, e que agora en Galicia queren descerar o castelán. Bueno, que pasa que hai moito descelebrado por aí, é moito mentiroso, que o que queren é intoxicar o panorama. Non queremos, non estamos contra o castelán, o que estamos é a favor do galego, é outra historia. Pero o castelán é unha ferramenta que nos permite colocarnos e relacionarnos con casi 500 millóns de persoas no mundo. Eu fixen moitos negocios no mundo latinoamericano co castelán. Estou falando de Argentina, estou falando de México, de poboacións con un crecemento importante, pero que ademais temos outra lingua irmá que con moi pouquiño esforzo facede a proba, con moi pouquiño esforzo instalámonos nela como irmáns, e hasta son, se queredes, fillos nosos, que é o portugués e o brasileiro, que a variante angoleña, caboverdiana, mozambicana, as bellas colonias portuguesas de Asia. Cuidado, estamos falando de outros casi 400 millóns de
de falantes. Fixemos de que estamos falando, é dicir, que con moi pouquiño esforzo e sin perder a nosa identidade da lingua galega, nos estamos instalados no mundo cunha capacidade de comunicación e de relación que si temos ese bo produto, que si temos ademais ou sabemos desenvolver as estrategias de comunicación, marketing, publicidade, que tamén son riqueza, para potenciar ese produto, temos unha capacidade de comunicación que teñen moi poucas linguas no mundo. Si lle sumamos o inglés como lingua autoestrada para relacionarlos e un coñecemento das novas tecnoloxías da comunicación que ben sabedes movervos nelas, a vosa xeración ten unha posición privilexiada na batalla e temos moitas posibilidades de gañar o partido se o administramos ben, se o xogamos ben. Seguramente nos faltan moitas cousas, falta un proxecto político que nos cohesione máis, bueno, eu non quero entrar nese terreo, pero temos unhas capacidades e unhas potencialidades e uns activos enormes. Quero rematar só cunha reflexión, porque vexo o Delio que tocou o timbre e non quero... Cunha reflexión que seguramente algúns coñecedes, non sei se vos la contei o ano pasado, pero conto vos agora outra vez. Eu cando ingresei na academia, no ano 2002, li un discurso que se titulaba Entre a trave de ouro e a pasariña de Armenteira. E a xente dice, bueno, que nos vas a contar uns contos? Sí, vamos contar uns contos que significan cousas. Hai en Galicia dúas lendas sobre as que paga a pena pararse a reflexionar. Unha é a trave de ouro e outra é a pasariña de Armenteira. Son historias que veñen da memoria dos tempos pasados. A trave de ouro, que seguramente algúns de vos escoitarían, e se non preguntadelle aos vosos avós que é unha trave de ouro, a tradición, a historia, a memoria, os mitos, que é como explicaban os antigos o mundo a través dos mitos e das religións. Os mitos decía que o mundo está sostido sobre unha trave de ouro e unha trave de alcatrán que está cruzada. Si calquera de nós chega á trave de ouro, é inmensamente rico, pero ao lado da trave de ouro hai cruzado unha trave de alcatrán. Se o chegar, por querer chegar á trave de ouro, trabucas o camiño, non acertas e bates na trave de alcatrán, entón arde o mundo, incendiase o mundo e é o cataclismo para él e para toda a súa familia por 7 xeracións. Para chegar á trave de ouro hai que coñecer as palabras secretas, os nomes das cousas, porque cada tesouro, decía Álvaro Cunqueiro nun libro que vos recomendo aos profesores de galego, dadelle a ler Tesouros novos e vellos, de Álvaro Cunqueiro, que é o discurso de ingreso de Álvaro Cunqueiro na Real Academia Galega. Tesouros novos e vellos, ides disfrutar moitísimo. Aí conta como eran os tesouros. Galicia era un país de tesouros. É unha memoria que ven do tempo dos romanos, non? Que decía que o país estaba cheo de ouro e o Ciprianillo era un libro do século XVII que a xente buscaba para ver se podían descubrir os tesouros que estaban nas minas e que estaban escondidos debaixo das pedras. Pero había que saber, que coñecer a palabra secreta, porque cada tesouro ten unha adiviña que hai que saber para que o tesouro se entregue, para que te recoñeza como amo, porque os tesouros teñen vida e teñen ananos e teñen fadas e teñen seres misteriosos que están guardando polos tesouros. É o mito de Ábrete Sésamo, das 1001 noites, exactamente igual, pero na cultura galega. Cando Alibaba chega, ábrete Sésamo, ábrese e descubre os tesouros. Cando o irmán de Alibaba quere, queda encerrado dentro e non sabe. Cando o paisano topa un anano ou unha señoriña polo camiño e lle di onde está o tesouro e pídelle a palabra máxica ou ponlle unha adiviña para que acerte, se o paisano ou a paisana non acerta, automáticamente ven a desgracia. Por eso o paisano e a paisana, cando ve a señoriña, sai correndo. Non quere enfrontarse ao desafío, o que se chamarían agora os economistas, a cultura do risco. Non é capaz de asumir a cultura do risco. Por qué? Porque para coñecer o nome secreto do tesouro hai que ter o coñecemento. É dicir, hai que ter acceso ao coñecemento que nos permita descubrir a riqueza dos tesouros. Non todo o mundo sabe. E iso ten que ver coa formación,
ca capacidade que ten unha sociedade para investigar, formarse, estudar, para poder acceder ao coñecemento, porque todo o coñecemento é un risco e tes o peligro de trabucarte e de bater ca trave de alcatrán, pero se non arriscas nunca chegarás a trave de ouro, e para chegar a trave de ouro tes que ter os coñecementos para chegar a trave de ouro. Entón, que fai o paisano? Vai á lenda da pasariña de Armenteira. Ero de Armenteira. Armenteira é un mosteiro que está aí ao lado de Pontevedra. Ero de Armenteira, un señor do século VII, VIII, pois cabaleiro medieval, pois o rei, despois de moitas batallas, concedeulle aquelas terras para que se arrepentise dos seus pecados, e ali se levantou un mosteiro, e ali vivía naquel mosteiro rodeado de luz, rodeado de viñas, rodeado de pasariños, era un paraíso. E Ero de Armenteira fundou o mosteiro e ali vivía feliz, e rezaba todos os días a Virxen, e saía do mosteiro, sentábase ao pé dunha árbore e rezaba e pedía que o axudasen, e un día, pois, tanto rezou e tanto pedía que lle ensinase como era o paraíso, que ali debaixo dunha árbore escoitou cantar unha pasariña. Unha pasariña é como di Alfonso X, porque isto que vos estou contando é unha das cantigas de Alfonso X, das cantigas de Santa María, non o estou inventando eu non invento nada do que vos contei. E entón está escoitando cantar a pasariña, e queda abraiado, queda dormido debaixo daquela árbore, e cando deixa de cantar a pasariña marcha para o convento outra vez, chega ao convento, peta na porta, e ali sai un señor que non coñece. E dille: usted quen é? Eu son Don Ero, o fundador deste convento. Como vai ser Don Ero? Don Ero viviu hai 300 anos, xa morreu, xa non está aquí, non vive aquí. Como que non vive aquí? Se eu son Don Ero, que fundei este mosteiro e tal. Non, usted está parvo, está tolo e tal. Anda, léveno, que aquí non queremos ver esas cousas. Aquí xa hai outra xente, vive outra xente. Pasaran 300 anos escoitando a pasariña de Armenteira, quedara dormido, e cando volveu ao convento, ali xa non había nada, había outros donos, outros se quedaran co convento, ou co mosteiro. Aplicádelle o conto á realidade nosa. A pasariña de Armenteira son as subvencións. Hai xente que cree que a economía consiste en andar a petar e a pedir subvencións que nos veñan da Unión Europea, que nos veñan de Madrid, que nos dean cartos e así, bueno, con subvencións, imos la virando, imos escoitando cantar a pasariña, malo será, tal. E cando te das conta e queres volver ao mosteiro, hai outros instalados ali, quedaronse ca casa, xa non é túa, perdeche a casa porque non a cuidaches, non a traballaches, non estiveches formándote para descubrir as palabras secretas que te podían levar a trave de ouro. Medo a trave de ouro, medo a topar, a bater ca trave de alcatrán, subvencións, e a esperar a pasariña de Armenteira. Mentira, eso é a tumba. Por tanto, esta é a lección que vos quería deixaros aquí alrededor da lingua galega e do noso propio país. Alrededor do futuro quero presentar de vos. Eu xa non, digo os nosos profesores, nos damos de sí hasta o final o que podemos dar. Temos toda a esperanza posta en vos. Vos sodes os que desconstruir o vosso futuro. E eu xa sei que os tempos son difíciles, pero a nosos tamén era difícil. E tedes toda a forza e a enerxía da mocidade e a forza e a enerxía do coñecemento e da vontade de acceder ao coñecemento para construir e modificar o mundo. Remato só con unha idea que le digo aos meus alumnos cando ven en medio de perdidos, como claro, a cosa está moi difícil. Mira, nós tiñamos unha dictadura, non nos deixaban sair do país, sacábanos o pasaporte e por eso non podíamos aprender idiomas. Andábamos parvos polos camiños cando non nos zurraban. Non falo da collere porque por eso nos aproduce un ataque de pánico de como vivía, de como estaba a situación da muller hai 50 ou 60 anos. Simplemente non teño que recuar moito máis pasado. E é certo que nos convertimos eso nunha batalla para transformar a realidade, para cambiala, para mellorala e para facernos un sitio nesa batalla. Temos a nosa propia épica,
E vos tedes que dar a vosa propia batalla, cambiando esta realidade, superándoa, e dentro duns anos, eu xa non estarei aquí para escoitarvos, pero en alguna parte estarei escoitándovos, poidades decir, nos superamos aquel tempo, construímos o noso futuro, gañamos a nosa batalla e intentamos que os nosos fillos continúen avanzando. Porque se eu miro cara atrás de como eran as cousas cando eu tiña 10 anos, incluso a vosa idade, demos pasos gigantescos, maravillosos, gigantescos. Eso non quer decir que fixéramos as cousas ben, ou unhas muitísimas cousas que se fixeron mal, e estamos pagando as consecuencias en grande medida, pero vos vai vos pasar exactamente igual. Ides conquistar a vosa propia historia, o vosso propio capítulo de historia que vos pertence. Non vos amorriñedes, non vos abaixedes, sacade peito e a por eles, que como decía Rosalía de Castro, ánimo compañeros, toda a terra dos homes, ou se diría, eran mulleres. Gracias.